Bueno, un ano máis estamos en Gourmets, unha das feiras máis importantes de gastronomía que existen no Estado. A Deputación da Coruña, a través da súa campaña A Paisaxe que Sabe, xa é un stand moi consolidado dentro do sector e, polo tanto, durante estes días está habendo moitísima actividade no noso espazo, estáse pechando moito negocio, como sempre os produtos e os produtores que traemos a este tipo de eventos son produtores que teñen unha fama consolidada dentro da cadea de valor da gastronomía. As primeiras dúas xornadas tivemos a Noelia de Casa Peto de Outes e a Adrián de Miga Coruña. Acompáñannos Iria Espinosa de Árbore da Beira e Joan Crujeiras de Vido, que tamén son unha mostra moi importante do que é hoxe a alta gastronomía coruñesa. Polo tanto, eu agardo que vaiamos coa satisfacción unha vez máis de facer ben o noso traballo, de sentirnos moi ben acompañados por o sistema productivo e no gastronómico da Coruña, e que, de cara ao futuro, poidamos decir que a Coruña, a provincia da Coruña, é un destino turístico tamén enogastronómico de moitísima calidade e que, sobre todo, o que pretende é iso, non? Atraer persoas, turistas, que buscan, sobre todo, calidade e que a saben valorar na súa xusta medida.